Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. A sinxeleza non impide en ningún caso a maestría no uso da palabra. Tal é o caso da poeta a que hoxe lle corresponde este espazo das madrugadas de Trevinca. María Xosé García desprende por todos os poros da súa pel unha sensibilidade extraordinaria que sabe reflectir como ninguén nos seus poemas. Hoxe poñerei voz ao que regálanos no número 18 da nosa revista Nós, a xente do redor, titulado Soño. Soño. Quero sentir, amar, vivir, saír dun corpo que ata latexar lle doe. Escoitar os paxaros e deixarme arrular polos regatos, fuxindo de amarras e rutinas para voar nas ás do vento e aterrar ao teu carón. Coa ilusión de quererte, con esa mesma ilusión co que un meniño agarda un agasallo polo Nadal. E non ter presa de chegar a ningunha parte, só agardar a que o vento sopre ao noso favor e nos empurre lonxe, moi lonxe, onde os corpos se fusionen e acaben o Alep. Grazas, María.